Hai máis de 2300 anos naceu un home que cambiaría para sempre a forma de entender a vida. Zenón de Citio. Zenón naceu na cidade de Citio, en Chipre. De mozo dedicábase ao comercio marítimo, pero un accidente marcou o seu destino. O seu barco naufragou. Lonxe de afundirse na desesperación, decidiu buscar algo máis valioso que as riquezas, a sabedoría. A búsqueda desta sabedoría levouno a Atenas, o gran centro intelectual da época. Alí, Zenón estudou durante anos con diferentes filósofos e aprendeu distintas formas de entender o mundo. Pouco a pouco, foi creando as súas propias ideas sobre este mundo. Finalmente, arredor do ano 300 a.C., comezou a enseñar nun pórtico, coñecido como a Stoa Poikilé, ou pórtico pintado. Por iso, os seus seguidores recibiron o nome de estoicos, e desta maneira naceu o estoicismo tal e como o coñecemos hoxe en día. A idea principal desta filosofía era moi sinxela. Non podemos controlar todo o que nos sucede, pero sí podemos controlar como reaccionamos ante os problemas. Os problemas, as perdas ou as dificultades forman parte da vida. O importante é manter a calma, pensar con claridade e actuar da mellor maneira posible para sabelos sobrelevar. Non podemos cambiar o destino. Para conseguilo, os estoicos defendían 4 virtudes fundamentais. A primeira, a sabedoría, para poder tomar boas decisións. A segunda, a xustiza, para tratar correctamente aos demais. A terceira, a valentía, para afrontar os medos e as dificultades. E a cuarta, a temperanza, para saber controlar os excesos e manter o equilibrio. Outra idea clave era vivir en armonía coa natureza. Para os estoicos, o universo segue unha orde racional, e a felicidade consiste en aceptar esa orde e actuar de acordo coa razón, en lugar de deixarse levar polas emocións negativas que nos pode xerar o destino. A influencia de Zenón continuou durante séculos. Filósofos como Epiceto, Séneca ou Marco Aurelio desenvolveron e difundiron as súas ensinanzas. Hoxe, máis de 2000 anos despois, o estoicismo segue moi presente. Moitas persoas recorren as súas ideas para xestionar o estrés, superar dificultades e centrarse no que realmente poden controlar. Mais que unha teoría filosófica, o estoicismo converteuse nun estilo de vida. Aceptar o que non podemos cambiar, actuar con virtude e afrontar cada día con serenidade e fortaleza. Porque, segundo os estoicos, a verdadeira felicidade non depende do que nos ocorre, senón de como decidimos afrontalo.